que esta mostra que cualquier concello lle gustaría tela e nos gracias á xenerosidade de Xosé Luis temos a posibilidade de tela e o que temos que facer é disfrutala. Isto empeza con unha exposición, pero pensamos que vai a ser un gran proxecto que vamos a ter a xente un pouquinho en vilo cada, non sei, durante certo tempo e vamos a empezar a facer historia a través da gaita. E nada máis, moitísimas gracias. Primeiro de todo, gracias por a axuda inestimable. Sin a axuda isto non sería posible. Pero quero facer un poquinho de historia. Este museo que empezamos a facer aquí, o Sala de Exposición, como lle chaméis, empeza co objetivo de contarlle ao mundo un pouco a nosa historia, e incluso máis que o mundo a nós mesmos. Cando empezamos a poñer aquí a historia do viño, historias de estatuas antiguas e cousas que foron aparecendo, pois, se recordades, aí 4 anos non se falaba en absoluto nada disto. Cada pouco tempo vaise dando unha volta e quedándonos ca idea de ampliar, o sea, facer algo máis, dous máis en concreto. Entonces temos en mente o que é o da escritura, que xa vos contamos algo, que é a historia da escritura a partir da imprenta de Monterrey, e antes de acabar ese, vamos a intentar facer en frente, homenajeando ao autor, que é un gran traballo, facer en frente no edificio da Academia Chivite, que xa alquilamos, o que é un museo completo da gaita, que sería, sin duda, prácticamente do millor do mundo. Non sei se vos conocedes o Museo da Música de Bruselas. No Museo da Música de Bruselas ten todos os instrumentos, bueno, muchísimos instrumentos, pero concretamente a gaita é un apartado muchísimo máis pequeno o que nos lle temos dado aquí. Isto sería un edificio completo dedicado, un edificio modesto, como caso de historia, dedicado precisamente á gaita, e ese é o noso compromiso, que vamos a empezar inmediatamente, en pronto salvemos aí unhas cousas burocráticas, que son burocráticas, o diñeiro non conta. E o noso objetivo é que a nosa cidade, co seu lema Medra contigo, pois sí que vai medrando, e vamos tendo uns contenidos que lle dan un sentido ao noso casco vello. O sea, tú agora xa podes ir por o casco vello, hai unha serie de actividades, tanto culturales como de ocio, e incluso de comercio, que é o que vai abaixo. Isto apoyaría o comercio, o ter en cada calle un museiño, unha zona de ocio, e penso que é a línea que debemos seguir.